Pablo. Este é Pablo. Jo, é que son tan superpopular. Pero que horror! Viste esa nova? Ten o pelo menos Johnson Johnson que vin na miña vida. E que me dicides da súa pel? Fatal! E que me dicides da súa roupa? Non vai á moda! Definitivamente non sei vos, pero eu, que son tan superpopular, dígovos que non penso achegarme a esa rapaza. Alguén tan feo seguro que non é normal. Mirad, por aí vén, disimulad. Ola rapazas, que tal? Vou dar unha festa na miña casa esta tarde. Apetécevos vir? Queredes unhas chuches? Mira ti, como te chames. Chámome Xerarda. Ah, pois ben, Xertrudis. Xerarda, chámame Xerarda. Dáme igual como te chames. A verdade é que nós non queremos ter nada que ver con xente como a ti. Pablo, que non é para tanto. Ah, gracias, Luci. E tanto nos dá que chores. Pero, que os fixen? Así que deixanos en paz. Menos mal que lle paramos os pés. Vamos a advertir ao resto da clase. Esta tía non é de fiar. E non só advertiu a súa clase, senón a todo o colexio, a súa veciña do terceiro, a porteira do edificio, ao carteiro e o da tenda de chuches. Ninguén quere xogar comigo. A xente me mira mal e non o entendo. Pero Xerarda non sabía que algo moi especial ía pasar na casa de Pablo. A verdade é que son guapísimo, por algo son tan superpopular. Bueno, vou dormir, que mañá se elixe o delegado da clase. Unha rata! Ai, xoguetes. Mogollón tan superpopular. O teu non ten remedio. A vós os parece que Pablo se está portando ben? Ben, ben, amigo superpopular. A partir de ahora todo o mundo te verá como se tiveras a cara verde. Me axudades co feitizo? Sí! Repetid comigo. Guácala, guácala, guacalú. Guácala, guácala, guacalú. Verde que te quiero ver. Verde que te quero verde. Que o teu rostro será e ninguén te coñecerá. Boas noites, Pablo. Felices soños. Hoxe. Hoxe é o gran día, delegado da clase por cuarto ano. Vou almorzar. Que pensará a súa nai cando a vexa? A miña nai está fatal dos nervios. Mira que dicir que teño a cara verde. Ten que deixar de ver esas pelis de ciencia ficción. Hola, rapazas. Ui, que tarde é sindo, teño que irme, adeus. E a esta que lle pasa? Ui, si, é verdade, é tardísimo. Que se creen? Que a min se me pode tratar así? A nena máis superpopular do colexio? Van saber quen son eu. Hola, que che pasa? Comiches algo que te sentou mal? Tes mala cara. Será de verte o careto, bicho raro, anda. Anda e déixame en paz. Pois eu xuraría que este neno ten a cara de cor verde, pero verde, verde. Non creo que esta vez gane as eleccións. Parece que Pablo non romperá o feitizo tan facilmente, verdade? Guau! Bacalú! Non gañei, pero por que non gañei? Aún encima ninguén me votou. A min, ao neno máis superpopular do colexio. Ah! E para colmo me miran e rin. Ja, ja, ja. Me chaman o neno mutante. Que parvada! Ah! Veña, rapazas, xa está ben a broma, que non ten graza. Síntoo, Pablo, pero non queremos ter nada que ver con xente que teña a cara verde. Cara verde, pero se eu sou Pablo, superpopular, e eu sou normal. Normal, normal, creo que non mírate ao espello. Pero que me verán de raro? Se eu estou como sempre. A veces que están mal son elas, que sacan defectos da xente que non os ten. Que dis, Pablo? A ti que te importa, bicho raro? Paréceme escoitarte dicir que quen di cousas malas dos demais sen motivo é porque está mal da cabeza. Si, e que? Que ten que ver iso contigo, eh? Ui, si, é que ti es fea e non vas á moda. E que? É que eu son normal. Anda, eu tamén. Que non te gusta a miña cara non significa que todo o mundo pense o mesmo. Estásme dicindo que porque algo a mí non me guste non significa que os demais tengan que pensar o mesmo? E que ademais iso non significa que sexa unha cousa mala. Exacto. Estás segura de iso? A ver, en que libro vén escrito? Mira que es cabezota, se non me crees, alá ti. Adeus. Está ben. Comporteime como un estúpido, tes razón. Eso está mellor. Oe, e ahora que aprendín a lección... A que non teño a cara verde? Si, pero iso dá igual, teño que irme. Adeus. Pero como pode ser que teña a cara verde? Eu sei por que tes a cara verde. Que es ti? Unha chalada desas que se cree campanilla? Vaia, pensaba que aprenderas a lección. Bueno, pois claro, queda coa cara verde para No, sempre. jo, perdón, que boca teño. Perdón, non quería ofenderte. Pablo, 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 o mundo está cheo de xente diferente. Que sea diferente non significa que sea malo. Iso significa que non podo rirme dos demais? Podes rir cos demais, pero non de eles. Iso non é divertido. Se a culpa é de esa xente rara, non miña. Por exemplo, quen lle manda ir a Xertrudis con esas gafas de cu de botella e un vestido horroroso? Es que está pedindo que nos metamos con ela. Se eu fago polo seu ben, para que vaia á moda, como todos. Vexo que non estás aprendendo nada. En fin, eu voume. Que non, que non. Xa calo. Que creo que... Jo, é que me dá rollo, vou parecer un cursi. Vale, adeus, ata outra. Que teño que respetar aos demais, xa o dixen, contenta? Si, Pablo, estoy tan contenta de escoitarte decir iso que me apetece bailar. Bailas comigo? Si, bailemos. Sabes que che digo? Que me dá igual que a xente me mire coa cara verde. Creo que me va a gustar ser diferente. Jo, é que son tan super diferente. Venga, que suba a música e a bailar. Paréceme dicir Ao mercado. E ti? Vale, ñau. E colorín.